A Confraría de Noia retomou esta mañá a campaña marisqueira, faino despois do peche do mes de xaneiro para compensar a baixada da demanda tralo Nadal. Que tal saudos deste xeito? Preto de 1.500 profesionais volveron hoxe ao traballo. En menos dun minuto ampliamos. Antes imos cos titulares. A Xunta entrega novo material de emerxencias a varios corpos de Arousa. O acto tivo lugar en Sanxenxo co vicepresidente do Goberno galego á cabeza. Descontento en Meis polos traballos que se están realizando na contorna da Praza de España. Veciños e propietarios de negocios da zona aseguran que a reforma non se está a realizar segundo pactado. Aparecen novas pintadas no mirador da Pedra da Rá en Ribeira. A Policía Nacional investiga a posible autoría dos feitos. O delegado provincial da Xunta na Coruña visitou esta mañá as instalacións da panificadora do Braseda en Noia. A empresa recibiu axudas no marco do programa Líder de Medio Rural. En este informativo tamén lles falaremos dos irmáns maiores do Colexio Anexo da Lomba en Vilagarcía. A iniciativa serve para xestionar as relacións entre alumnos. Logo lles contamos. Bueno, pois esta mañá reabriu a campaña marisqueira en Noia despois do peche do mes de xaneiro para compensar a baixada da demanda tralo Nadal. Preto de 1.500 profesionais volveron así ao traballo. Os mariscadores de Noia volveron ao traballo tras un mes de paro. Fixérono cunha rebaixa nos topes, o que lles permitiu completar os cupos máis facilmente no que respecta a ameixa xapónica e con maiores dificultades para apañar berberecho. Daron-nos pouco cupo. Daron-nos 3 de cada, 3 de fina, 3 de japónica, 3 de berberecho. Non sei mañán. Non, a ameixa japónica ainda hai, o que non hai é fina. Pouca cantidad de berberecho, por non dicir casi o que hai é moi pequeno e pouca cantidad. A ameixa japónica sí que hai cantidad, pero os cupos son moi baixos. É complicado collelos. A verdad, 4 horas é igual para nin 3 kilos de berberecho se collen. No, menos do que se esperaba, pero vamos, para ser ao primeiro día, pois sempre é un pouco difícil. Bueno, bastante ben. A verdade que as ameixas e os berberechos cóllense, estamos collendo o que deixamos, mas do que había non hai. O tempo ben de tempo, hai xente que bebo antes de tempo, pero ainda queda moita xente no mar. O resto nada, a ver se non suben un pouco a tasa e así, e podemos ganar algo máis. Eu creo que está costando bastante collelo. A min neste caso foi-nos ben, pero a ver, de momento está costando e a ver daqui en adiante como seguen as cousas. En función das cotizacións das próximas xornadas, o Cabildo decidirá se manter ou aumentar estes topes, co obxectivo de seguir a garantir o volume de traballo e de ingresos ata finais de marzo, cando se prevé rematar a campaña. Somos sobre ahora 1.400 personas, xúntase moito berberecho e ahora non hai a demanda, as conserveras non veñen, para fresco todo, bueno, a ver como van os precios, se subiran moitos precios, subíanse un pouquiño tope, igual a 10 e 5. Polo momento, a Confraría rebaixa a factura dos máis de 15,5 millóns de euros, o que sitúa esta campaña como, se non a mellor, entre as mellores da historia do Pósito. Tamén ao redor dun cento de mariscadores pertencentes ás confrarías de Aguiño e Ribeira iniciaron hoxe a campaña do ourizo. Nesta primeira xornada, o tope por tripulante estivo fixado nos 30 kilos, unha cantidade que a maior parte dos produtores puideron recoller sen dificultade. En total, na rula aguiñense subastáronse máis de 1.700 kilos de ourizo, con prezos entre os 7,20 e os 9,5 euros. Cotizacións máis que satisfactorias neste arranque de campaña. Os profesionais dispoñen dun total de 40 xornadas para capturar esta especie ata o vindeiro mes de abril. O vicepresidente da Xunta fixo entrega esta mañá de novos equipamentos ás agrupacións de protección civil e aos grupos de emerxencias supramunicipais de 9 concellos da provincia de Pontevedra. O acto tivo lugar en Sanxenxo. Alfonso Rueda estivo en Sanxenxo esta mañá onde entregou máis equipamento para os grupos de emerxencias supramunicipais e as agrupacións de protección civil de 9 concellos da provincia, entre os que se atopan Cambados, Marín, Moaña, Ponteareas, Ribadumia, Valga, Sanxenxo, Lalín e Tomiño. Decimos o mesmo, o máis valioso, o que máis hai que ter en conta é o esforzo que fan moitas persoas de xeito voluntario para estar sempre preparadas para atender unha emerxencia, por lo tanto as administracións e desde logo a Xunta de Galicia o que ten que facer é corresponderlles intentando que o material do que dispoñan sexa un material axeitado.
O vicepresidente da Xunta entregou en Sanxenxo 2 remorques de emerxencias para a Protección Civil de Cambados e de Ribadumia, un furgón para o GES de Valga e o de Sanxenxo, quen tamén recibiu unha moto de auga. Son máis de 10 millóns de euros os que a Xunta de Galicia ten adicado nestes 3 anos, prácticamente nestes 3 últimos anos, a dotar con material a todos os servicios de emerxencias que hai en Galicia. Isto é especialmente importante no que se refire ás asociacións de voluntarios que tiñan unha necesidade evidente de mellorar o seu material, e creo que cos todoterreos que se foron entregando, cos furgós, cos equipos de escarcelación, en definitiva, con todo o material que se foi entregando, melloraron moito o seu material. E sempre... Coa entrega de hoxe, o Goberno galego levou a cabo unha inversión de preto de 364.000 euros cofinanciados polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional no marco do Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020. O investimento en emerxencias o mellor non é o máis lucido, porque non é o que máis se ve, pero cando de verdade se necesita que alguén preparado co material preciso acude unha emerxencia, esa é a diferencia moitas veces entre salvar unha vida ou non salvarla, evitar maiores desgracias persoais ou materiais ou non evitalas. A entrega tamén asistiron o delegado territorial da Xunta en Pontevedra, José Manuel Cores Tourís, o delegado da Xunta en Vigo, Ignacio López Chaves, o director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, e o xerente da Xega, Marcos Araujo. E Alfonso Rueda tamén fixo hoxe unha valoración dos datos do paro en Galicia, que aumentou en máis de 1.500 persoas durante o primeiro mes deste 2019. O vicepresidente asegurou que o mes de febreiro sempre dá datos negativos, aínda que destaca que a pesar destes resultados son mellores que os de outros anos. Insisto, nunca o mes de febreiro, en moitos anos, arrosou datos positivos de emprego, pero dentro de que son datos negativos, son os menos negativos da serie dos últimos 10 anos, e creo que eso nos dá pé a decir que as cousas van mellorando, sobre todo vendo que o emprego indefinido, o emprego dos sectores que máis dificultades teñen para o emprego, esas cifras son as que melloran especialmente, e creo que ese é o camino. Máis cousas, descontento en Meis polos traballos que se están a realizar na contorna da Praza de España. Veciños e propietarios de negocios da zona aseguran que a reforma non se está a realizar segundo pactado e critican o corte de rúas e a falta de sinalización dos desvíos. Dende o Concello, o alcalde pide disculpas e tamén pide paciencia. Asegura que os esforzos deste momento pagarán a pena cando os traballos estean rematados. As obras para reformar a Praza de España de Meis xa están en marcha. A semana pasada os traballos obrigaron a cortar a rúa que une o campo da Feira coa avenida de Cambados, medida que non gustou aos veciños da contorna, que xa levaron o seu descontento ao Concello. Segundo o alcalde, os plans iniciais do Concello tiveron que mudar por cuestións técnicas e de seguridade. Que teñen todo o dereito do mundo a protestar, porque efectivamente agora teñen dificultades para o seu acceso, e sobre todo tamén hai negocios que teñen dificultades en canto a que as persoas que se acercan ali, pois o mellor non é no mesmo número de persoas que o facían antes, e non cabe dúda de que sempre se produce algunha pérdida, non? E eu creo que eso temos que procurar desde o Concello que sea o menos posible, acabar as obras canto antes. Outra das cuestións criticada polos veciños é a falta de sinalización de alternativas. A día de hoxe só se atopan letreiros que indican que as rúas están pechadas, pero non ofrecen ningunha alternativa para poder circular pola contorna do campo da Feira. Nós estamos insistindo moito á empresa que está levando a cabo as obras aí, que a señalización non é a correcta, que ten que preocuparse de ter as cousas en condicións para que non haya atrancos. Posible de os que vivimos aquí sabemos como temos que manexarnos, pero os que veñen de fora non. Falamos tamén cos responsables da autovía para que na autovía sinalicen tamén as obras que se están levando a cabo e que a xente que entra en Meis sepa por onde sair, e bueno, vamos a estar moi encima destas cuestións para intentar que estes problemas non nos sexan. A pesar de que son conscientes das dificultades e dos prexuizos que supoñen este tipo de traballos, dende o Concello piden aos veciños paciencia e aseguran que todo pagará a pena unha vez a reforma da Praza de España estea completamente rematada. Se van a facer reformas importantes, se van a reformar, e xa se está levando a cabo, se pode ver ali, a fachada da Casa da Cultura e o Auditorio, vai lograr un gran porche para que poidamos ter todos sombra unha vez que veña o verán e os nenos estén disfrutando do parque infantil, que tamén pensamos mellorar. Queremos facer uns xardíns decentes para que todos poidan disfrutar deles, acondicionar a zona de xogo dos nenos, e que tanto os maiores como os xóvenes poidan disfrutar desta plaza. Segundo os cálculos iniciais do Executivo, haberá que agardar entre 1 mes e medio e 2 meses para ver as obras rematadas.
A Policía Nacional investiga a posible autoría dunhas pintadas no mirador da Pedra da Rá, en Ribeira. Dende o Concello lamentaron este novo acto vandálico contra o patrimonio municipal que ven a danar ademais unha das señas de identidade do municipio. Malestar en Ribeira por un novo episodio de vandalismo contra o patrimonio municipal. Neste caso, o ataque dos vándalos prodúcese novamente contra o mirador da Pedra da Rá, un dos espazos máis característicos do municipio, cuxo proxecto de remodelación realizado polo arquitecto Carlos Seoane resultou premiado en varios concursos de arquitectura convocados a nivel nacional e internacional. Esta non foi a primeira vez que este tipo de pintadas aparecen neste enclave turístico de Ribeira, xa en anteriores ocasións foi tamén obxecto do ataque dos vándalos. As pintadas foron realizadas con aerosol en riba da pedra da propia estrutura, polo que a súa eliminación será bastante complexa. Outra das zonas que resultou danada foi a zona exterior ao espazo, nos bloques de granito colocados na remodelación. Dende o Concello mostraron o seu malestar por esta situación, que por desgraza se ven repetindo con bastante frecuencia. A intención do goberno local pasa por instalar uns sinais advertindo de posibles sancións a aquelas persoas que incorran neste tipo de feitos contra o patrimonio, que non deixa de ser máis que un atentado ambiental, e así tratar de evitar que volva a producirse. Falece un veciño de Valga tras sufrir un accidente co seu tractor. O septuaxenario veciño do lugar de Barcia, en Cordeiro, quedou atrapado baixo o vehículo na aldea de Valleas. O suceso produciuse pasada unha deste mediodía cando, por causas que se descoñecen, o tractor seuse da vía e rematou por caer por un terraplén ata unha leira. Ata lugar acudiron efectivos dos bombeiros da base de Vila García para as tarefas de escarceración do Gués de Valga, pero non puideron facer nada por salvarlle a vida. Nos últimos 5 anos, a Rede Viaria Galega rexistrou case 350 accidentes con tractores, 21 deles mortais. O Concello de Ribadumia sitúa en 75.000 euros o aforro anual que conseguirán co novo sistema de xestión de impostos. O ano pasado o Goberno local decidiu renunciar á administración das taxas a través do Servizo Provincial do Oral, recuperando a xestión directa destas cuestións por mor dos problemas que xurdiron cos recibos da auga. No 2018, o aforro conseguido con este novo sistema foi duns 50.000 euros, contía que inclúe os gastos derivados da súa posta en marcha. Por este motivo, o Executivo calcula que nos vindeiros anos o aforro será aínda maior. En canto aos impostos, Ribadumia recadou un total líquido d'1,5 millón de euros. O proxecto de circunvalación de Ribeira continúa co seu paso firme e avanza xa no deseño do trazado da súa primeira fase. Sería o treito comprendido entre a zona do Touro e a Besadas, cun presuposto inicial que se achega aos 5 millóns de euros, a metade prácticamente do presuposto da actuación, que podería roldar os 9 millóns de euros. Na actualidade, a empresa xudicataria contratada pola Xunta pro desenvolvemento da variante atópase traballando na definición do percorrido, así como na realización do estudo de impacto ambiental da obra. Unha vez rematado este paso, deberá ser ratificado pola Consellería de Infraestructuras e posteriormente sometido. O delegado provincial da Xunta na Coruña visitou esta mañá as instalacións da panificadora Dubraseda en Noia. Esta nova empresa aplicará tecnoloxía de última xeración ao sistema de produción grazas ás axudas recibidas no marco do programa Líder de Medio Rural. A xeración de riqueza e a fixación de poboación no rural son os principais obxectivos que persegue o programa Líder xestionado por Agader. O delegado territorial da Xunta visitaba esta mañá unha das empresas beneficiarias desta iniciativa, a panificadora Dubraseda, situada no polígono da Auga Levada en Noia. Aínda en fase experimental, a nova empresa lanzará ao mercado unha nova liña de produción que combina a tecnoloxía punteira a nivel internacional coa materia prima galega. Un obrador de bollería dulce e salao, vale? O noso máis fuerte vai ser sempre o I+D, mas sí que temos amplio recorrido nesta pata e, bueno, imos traballar moitísimo coa materia prima galega, que temos unha materia prima pois excelente, a nivel salaos, pois, bueno, a carne, a ternera gallega, con denominacións de origen daqui de Galicia, temos o queixo, temos o mar, produtos bonísimos para facer un produto de calidad. Esta é unha das 6 entidades do Barbanza que se acolleron a esta liña de subvencións, que en total destina a comarca preto de 700.000 euros. En esta comarca, na comarca do Barbanza, pois están financiando un total de 6 proxectos, unha subvención para este ano 18 e vai vinculada tamén ao 19 de 691.000 euros que vai permitir mobilizar pois algo máis de 1,8 millóns de euros na posta en marcha de distintos proxectos en toda a comarca. Precisamente entre eses 6 proxectos destaca unha iniciativa pública
pública, que tamén se está a desenvolver en Noia, a creación dun albergue de peregrinos na antiga fábrica de curtidos da Chaínza. Estamos a falar da recuperación de un elemento do patrimonio industrial do pasado, como era esa antiga fábrica de curtidos, que se está xa traballando na consolidación deses muros exteriores, desas edificacións que conformaban ese conxunto, e un dos edificios vaise dedicar a albergue turístico con capacidade para aproximadamente 30 aloxados, o cual tamén xeneraría unha actividade económica e, por outra parte, permitiría a recuperación de un patrimonio industrial que é un dos reclamos ou dos atractivos turísticos que pode ter esta comarca. Máis cousas, a ruta do viño Rías Baixas arranca o 2019 con moita forza. A asociación intensificou nas últimas semanas o seu calendario promocional para conseguir captar visitantes que se acheguen ata Rías Baixas a desfrutar da súa oferta enoturística. Ademais do seu paso por Fitur, esta fin de semana a ruta estivo en Glasgow nunha iniciativa pioneira con tour operadores e prescriptores escoceses. O 2019 arrinca con forza para a ruta do viño Rías Baixas. A asociación xa puxo en marcha a súa axenda para promocionar a oferta turística da contorna e as súas actividades. A recente feira de Fitur foi a primeira das súas citas. En Fitur se ha vuelto a presentar uno de los productos cabeceras que tiene la Agencia Galega de Turismo, que es Caminando entre Viñedos. Hicimos una presentación con todos los representantes, con todos los presidentes de las rutas del vino de Galicia, con la idea de posicionar al enoturismo a nivel nacional y ofrecer todas las experiencias que se pueden disfrutar en Galicia. La verdad es que estas presentaciones yo creo que son siempre muy importantes y para nosotros es una oportunidad para poder reunirnos con esos tour operadores o prescriptores que están interesados con nuestro producto. Fitur foi a primeira, pero non a única. A ruta comezaba febreiro dende Glasgow. Ali da man da Consellería de Cultura e Turismo participaron nunha xornada con prescriptores escoceses no marco dun festival de música celta. Intentamos mostrarles las experiencias enoturísticas a través de ejemplos, de imágenes, se proyectaron algunos vídeos, tuvimos reuniones con varios tour operadores con la idea de eso, de luego a lo largo de estos meses formalizar un poco más esas reuniones e intentar que al final eso sea una realidad. Para a ruta, o mercado escocés resulta moi atractivo a hora de atraer novos visitantes a gozar da enogastronomía. Segundo explica Lorena Varela, agora é o momento de traballar para reforzar os primeiros contactos establecidos a fin de semana. Yo creo que ahora es el momento de trabajar en oficina, el momento de mandar muchos mails, muchas llamadas de teléfono para que esto no quede simplemente en una primera reunión, para seguir en contacto con ellos. Se habló también de otras agencias de viajes de hacer fam trips, de traer a los propios tour operadores a visitar y a disfrutar del destino en directo, que yo creo que es muy importante, o sea que este primer contacto es muy positivo y hay que seguir trabajando en él. Estas son as primeiras accións da ruta do viño Rías Baixas para o 2019, pero a asociación xa traballa para encher de actividades a súa programación, repetindo citas xa clásicas como a súa BTT e ofrecendo novas propostas para seguir atraendo máis público. Os alumnos do colexio anexo a Lomba en Vilagarcía están a xestionar as súas relacións interpersoais dun xeito curioso a través dos denominados irmáns maiores. Con esta medida, no centro pretenden que os máis pequenos aprendan a solucionar os seus problemas dun xeito autónomo. Estamos no Colexio Vilagarcía anexo a Lomba. Non importa o día, pero sí a hora, xa que toda esta historia transcorre durante o recreo. Os alumnos de primeiro e de segundo de primaria contan con irmáns maiores pertencentes aos cursos de quinto e sexto. Se non o entenden, non se preocupen, que lle lo explican eles mesmos. A cada persona da clase de sexto e quinto, a los de quinto se les asocia un hermano mayor del curso de primero. Hermano pequeño. Un hermano pequeño. Y a los de sexto, a nosotros, se nos asocia uno o dos hermanos pequeños de segundo. Entonces, lo que se quiere hacer con ello es que en el patio... Si tienen un problema, nos vienen a decírnoslo a nosotros lo intentamos solucionar, y si nosotros no podemos, llamamos a una mediadora que es ayuda, y después, si ella tampoco lo puede arreglar, ya los profesores. Un programa de mediación de conflitos que axudará sen dúbida que os máis pequenos solucionen os seus problemas de xeito autónomo sen necesidade de que sexan os adultos que conforman a comunidade educativa os encargados de arranxar os conflitos que poidan xurdir. Por culpa dos deportes que practican, dos xogos que non compartir, acudían moito aos profesores para resolver cousas moi sinxelas que poden resolver eles mesmos. Entón, a partir de aí ideamos, xunto co Departamento de Orientación,
pois esta actividade, non? Que consiste en irmáns maiores que tutelan os menores e que lles axudan a resolver os problemas de forma dialogada. Entón, bueno, créase así un vínculo moi bonito que igual antes non xurdía tanto porque cada un se relaciona co seu grupo, pero que agora as relacións pois son máis abertas, non? En realidades. Os mediadores desenvolven a súa labor principalmente durante os recreos e están identificados con unha tarxeta como a que lles estamos a amosar nestes mesmos intres. A Audiencia de Pontevedra condenou a un veciño de Ribadumia 11 anos de cárcere e 5 de liberdade vixiada por un delito continuado de violación. A xustiza considera probado que o acusado agrediu sexualmente a súa exparella entre mediados de agosto e finais de setembro do 2015. Apuntan ademais que o relato da vítima é coherente e sen fisuras. O tribunal, con todo, absolveu de malos tratos habituais e do delito leve de inxurias. A Corporación Municipal de Boiro someterá a aprobación definitiva os orzamentos para o presente exercicio. O proxecto presupostario elaborado polo Goberno ascende a 15 millóns de euros e inclúe obras de gran calado como a futura sede do Club de Remo. A sesión plenaria está convocada para este xoves ás 8 da tarde. As obras da Rúa Vázquez Leis de Vilaxoán foron adxudicadas á empresa Nexia. A intención do Concello Vila Garcían é acometer unha profunda remodelación que inclúe tamén a renovación dos servizos, unha mellora da accesibilidade e tamén da seguridade viaria. Os traballos terán un custo de máis de 200.000 euros. Comezarán entre finais deste mes e comezos de marzo. A Deputación da Coruña destinará 65.000 euros a axudas deportivas na comarca do Barbanza. Unha dúcia de entidades e clubs beneficiaránse destas subvencións, con contías comprendidas entre os 2.000 e os 30.000 euros. As axudas destinaránse a sufragar os custes de participación en campeonatos nacionais e internacionais. Os pensionistas de Comisión Sobreiras arrancan mañá unha recollida de sinaturas para pedir ao Estado un bono social realista. A súa intención é entregarllas á ministra de Industria e Comercio. Xuliado reivindican un bono social realista na loita contra a pobreza enerxética. Piden tamén a prohibición do ministro de Enerxía por falta de pagamento. Bueno, e agora facemos unha pausa para a publicidade, pero de contado estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas coas noticias da cidade de Pontevedra.